Agarrado e Muiñeira de Montemayor, danza recollida este mesmo ano polo grupo IAR no lugar de Montemayor Laracha. Consta de agarrado e muiñeira, acompañado sempre polas cantareiras pandereteiras. É un baile guiado composto de punto, volta, descansos e picados. A colocación das filas varía, xa que o guía está ao antollo das cantareiras pandereteiras para comezar tanto os puntos como os picados e descansos, co que terá que marcar a chegada a filas conforme as pandereteiras cambien ou lle indiquen cos toques das súas pandeiretas. Ímolo ver mellor. Agarrado e Muiñeira de Montemayor, IAR da Coruña.